Soldado Masburger, xa te dábamos por morto. Acaba de decir o teniente que te mataron nada máis pisar a praia. Pouco menos, sarxento. Nada máis pisar a praia debe pisar unha faneca. A maior parte das obras son escritas por xente de aquí. Con estudios teatrales, dos que facemos teatro, eu creo que non hai nadie. Con 3 anos e 4 anos xa están facendo teatro. Cando chegan á adolescencia ou incluso que sean xa adultos, xa é moita experiencia que teñen. 50 anos ou 60 anos xa que se fai. Hai moitos anos, que se empezou a facer o teatro aquí en Salcedo. Eu salía de madama. Naquela época non había cartos para facer eses traxes de puntillas, entonces utilizaban as sábanas. Na casa onde había unhas sábanas que tiñan un embozo bonito, pois collíanas, doblábanas e facían de falda. As madamas eran as que salían cos gaiteiros para sacar os disfraces e viñan tocando hasta que chegaban ao recinto onde iban eles facer a súa obra. As pequeniñas obras de teatro que as facía a xente, que era todo con mímica, que non se falaba. Pero, os que estábamos mirando entendíamos o que querían facer. E despois, cando se marchaban, volvíanos a acompañar. E é unha pena os disfraces de campo, sería estupendo poder recuperalos, pero claro, tampouco é fácil, porque non somos cada vez, claro, hai menos xente, somos moi pouca xente. Toda a vida foi fermoso, os disfraces ben feitos, os criados e os... O oso corría despois por todo o pueblo. Iso, ao momento que salía o oso, despois a xente escapaba e, corrían por todo o pueblo. Esta tradición de tinguir a xente era porque as persoas que extinguía o oso quedaban protegidos de todos os malos ollos e esas cousas, en fin, que a xente de antes cría, claro. Non é un secretismo por nada en concreto, é que sempre se lle deu importancia ao que é a figura do oso. O oso xa ben vestido, aparece vestido, antes saliría doutro sitio, e nunca, fora dese grupo de xente que son o oso e os criados, nunca nadie entrou a ver como se viste, nin nada. Normalmente suelen ser homes, porque hai que facer moita forza. Entón, para render os homes, ten que ser un home, porque unha muller non dá rendido. Pero xa se ten disfrazado de oso unha muller. Era unha muller forzuda e disfrazouse de oso. O traxe xa pesa en seco, pero se coincide que un día que chove, multiplícase ese peso, pode chegar a pesar 60 ou 70 kilos, que hai que levar encima. A vida en París estaba ben, eu estaba contenta. E non quería perder o entroido, pero se algunha vez non podía vir porque se me facía o tempo moi xusto, pois tiña que ir ao médico que me dera de baixa para poder chegar ao carnaval. Entón, algún día tuve que coller o avión porque non daba chegado para o Teatro do Carnaval. Salíame caro que algún día paguei 700 euros polo billete. Así que iso é o que é para nós o Carnaval. E eu creo que o 90% do pueblo prefiere a festa do Carnaval co que é a festa do verao, do San Ramón. Cando chega o momento do Carnaval, é que a xente transfórmase. Pero significa, eu creo, moito máis que coser aquel traxe ou facer aquela obra de teatro. É xuntarse, loitar por algo para que siga, para que non se acabe.